Bueno, pois señoras e señores, despois das verbas de Estévez, o adestrador destas xóvenes que temos en primeiro plano, as do balonmán do Porriño, que afronta unha tempada 2013-2014 aquí. Hoxe, chupinazo de saída ante o cadro valencián. E aí temos a speaker dando conta de todo o que vai acontecer os prologómenos. Aí temos os colexiados de amarelo. Aí temos tamén en primeiro termo a Toñín Ferreiro, un home moi vinculado ao balonmán do Porriño. Ese o adestrador que un ano máis continúa aquí no Porriño. Aí está Estévez. E aí están, nomeando unha por unha as xogadoras valencianas, vestindo de naranxa o color habitual da comunidade valenciana, e o cor negro, as do Porriño de vermello. Pois vamos a quedarse a coas imaxes. Isto é minuto 91, balonmán Porriño Valencia. Con 14, Marta. 15, Saray. 22, Sandra. Con 24, Lorena. 28, Mecane. 17, Iris.
Da equipos.